Imagina o tambor nos restos arqueolóxicos do castelo de Altamira, imagina o son da percusión baixo da ponte Mafeira. Atopa descontextualización histórica nas landras, na folla caduca do Castiñeiro. Procura os corredores do Pazo do Cotón e, sobre todo, considera as mulleres vendendo os excedentes un día de feira. Pousaches a man na testa, evitaches o sol nos ollos, fitaches ao lonxe e só puideches divisar o fume de incendios alleos. Non coñezo ninguén que faga distinción entre as diversas especies de rapina. Unhas capturan lagartas para o alimento, outras arramplan cos pitos para as crías. Enriba do edificio as nubes e a inmensidade. Habitan entón a loucura e o arrepentimento. Non coñezo ninguén que recoñeza o enredo nas enrodeiras do camiño. Os nenos xogan a que son estradas, lugar por onde a vaca pasa, as nenas xogan a que son fendas. Imagina o aire circulando a toda velocidade, movendo as teas nas xanelas, erguendo o pó dos defuntos. Está ben iso de que batades palmas, se dame tempo a... Vamos a ver, non sei cando tempo levamos, pero creo que vamos ben, non? Vamos a ver. Lucía Sánchez Saornil terma nunha man a páxina en branco e na outra unha candea coa que provocar o incendio. Se o ollo a palla fere, a erva ao tigre alimenta. Pola noite saímos na procura da desolación, terra adentro, na procura dun novo ser humano, na procura do verde en primavera, na procura do desterro, baixo terra. Baixo terra, o humus de Oriente, o cadáver da tribo sometida, o grafiti desta canella sen apenas luz, a humidade no chan, os enrestos orgánicos sobre a laxe. Lucía Sánchez Saornil coste con senreira na lapa da candea. A lapa esvaece só, fica o cheiro, a fume e cera queimada. Estes poemas son... Estes poemas son do libro As Palabras do Sur, que está publicado por Chan de Pólvora Editora. Agora quixera ler, que de feito é o último libro que tiven a ben publicar. Agora vou ler un único poema de 831 URP, libro que está publicado por Xerais, e eu que sei, pois por exemplo este. Un dos membros do exército vai caro derradeiro na fileira e detecta nel certo síntoma de abatemento. No momento é retirado e transportado na autofibra a certo lugar máis seguro. Ali será escaneado continuo. O superhumano non posúe sexo, nin identidade, nin instinto. O cansazo pode tornar en enfermidade perigosa para a convivencia. Pode poñer en perigo as minorías, pode supoñer un atranco para os coidados mutuos. Na fase terminal prodúcese a desconexión coa rede. Non hai outra solución. Desde o alto, a antea reproduce no ar o pentagrama da frecuencia de todo ser. De alguén probar a marmelada, pouco apaño ten. Sei que non debo repetir máis unha vez este pensamento, mas non acho outro xeito de falar contigo. Aquí a madeira é a da árbore que medra, e non a do chan nas fábricas sobre o que traballas. Ás veces dubido de se esta burbulla me illa do absurdo dunha realidade que apenas agarima o eido físico, así o sinto, ou se a burbulla está fora de min e só é o sistema de valores alén do cal. Fico. Graciñas.